Porque as empresas me trasladaron todas que eran, pois, rapaces maravillosos, que sobradamente cumpliran as expectativas da empresa, porque sempre hai medos de que fago con un rapaz menor de idade no meu entorno laboral, e en algúns casos, casi na maioría, participaron na vida diaria desas empresas, colaborando cos profesionais, incluso diseñando proxectos ou colaborando en proxectos nos que estaban traballando esas empresas, e foi moi positivo. As empresas queren trasladar un agradecemento a este tipo de iniciativas porque realmente os sitúa e os pon en contacto, pois, con perfiles que nun futuro poden estar traballando en esas empresas ou en outras. Eu quero ser mecánico, porque gústanme moitísimo os coches e gustaríame traballar así. Algo relacionado con la televisión. Periodista, presentador, actor. Quiero hacer algo al aire libre porque me duermo en las oficinas. Me gustaría hacer algo creativo de pintar o cosas así. Hombre, ahora sé cosas que no quiero ser, pero no sé si os saber lo que quiero hacer. Non o teño aínda moi claro, pero ou quero ser abogada ou monitora de tempo libre. No lo tengo muy claro, la verdad. Me gustaría Guardia Civil, pero no sé. A mí me gustaba mucho dibujar, pero al final non me di cuenta que non me gustaba mucho luego de ser mayor eso. Porque yo de mayor quiero ser educadora, quiero estudiar educación infantil y me gusta mucho estar con los niños pequeños. Ni idea. Bueno, a ver, alguna ingeniería sí, pero fijo, fijo, no, no sé cuál. Quiero ser veterinaria. Yo supongo que estudiaré una carrera y si tengo trabajo de lo que estudio, pues bien, pero de segunda opción supongo que tendré lo de cuidar gente mayor y así. A mí sí, a mí me sirve muchísimo. Ya tenía una idea de lo que quería hacer y ya lo tengo completamente decidido. Facer o que lles gusta e, sobre todo, se non ser os mellores, si poñer sobre a mesa todas as súas posibilidades e poder a partir de aí, pois, desenvolver o seu futuro con esforzo e ganas de facer o que lles gusta e o que lles interesa. Anécdota, pois en rafting que pasamos moito medo e Vanessa caíu, Paola caíu, casi afogan. Bueno, pues un día estaba con un monitor y el monitor estaba enseñándole un deporte de fútbol y un niño sin querer se hizo un poco de pis y como no había ninguna otra monitora me pidió a mí si podía ir al baño y secarle un poco el bañador. Pero al niño le dio un poco de vergüenza y se escondió dentro de un lavabo. Y yo decir si podía salir. Al final acabó saliendo. Fuimos a hacer rafting y me encantó y una amiga mía casi se muere y lo pasé muy mal, pero lo pasé muy bien a la vez. Casi se me cae unha rapaza ao estanque dos patos. Cando me din conta estaba a nena colgada da barandilla. Bueno, haciendo rafting, sí. Que en nuestra barca había una niña que, bueno, se caía seguido, la pobre. Y cuando nos tiramos de la piedra también, porque había gente que miraba como diciendo: "Uy, Dios mío". Y luego, bueno, algunas gritaban como diciendo: "Me estoy muriendo aquí en el aire", otros no. Otros, esto es genial, o sea, nos lo pasamos muy bien. O neno do que nos enamoramos todas as rapazas en Arnoia, no dos libros. Todas as rapazas andábamos detrás del. E claro, foi moi divertido. Vanessa ahogándose. Es la más graciosa de todas. Sí, bueno, cuando me ahogué, todo muy gracioso. Pero nada, sobreviví. Aquí me ves. Muy bien. Me rescataron y todo, todo fue muy bonito. Pois a verdade é que eu reflexionaba moito estes días, estando en contacto con eles, non? A oportunidade, e tamén mo trasladaba xente das empresas, a oportunidade que ofrecen este tipo de programas, porque a nós non nos pasaba. Cando eu estudiei efectivamente, ou cando eu estaba, pois, facendo o meu bacharelato, pois non tiña nin idea do que quería facer e me habría gustado moito que me ofreceran esta oportunidade, a oportunidade de estar en unha empresa, pero a oportunidade tamén de poder estar en compañía de outros profesionais e de outras personas que tamén teñan moitas dúbidas, e algo que en algunha das visitas que realizamos. estaba previsto era pois generar un pouco un torbellino, non? É dicir, quizáis máis dúbidas para a partir de tantas dúbidas resolver as súas dúbidas personais e individuales. Sí, eu creo que sí, creo que para ano tendrá moitísima máis demanda porque toda a xente está, agora todos os nosos amigos preguntan como fixéchedes, canto había que pagar, a onde vades hoxe, mañán, e que tedes que facer pa semana? Entón, a todos gústalle, porque mira que además todos nos xuntamos moito. Eu creo que sí, porque sempre aprendes cousas novas, descubres tipos de empresa que non son tan comúns, escoitas a xente, emprendedores ou a xente que traballa para outras empresas, falar de como é o mundo real, das súas vivencias e aprendes tamén das súas experiencias. Sí, muchos dijeron que ya tenían claro lo que querían hacer gracias a esto. Habrá xente que lle axude, habrá xente que ao contrario que lle dé máis dudas, pero as dudas tamén son boas para saber o que queres facer. Vi moitas cousas que me gustaron, vin outras cousas que pensei que sí que me gustaban, pero non. Paseino ben. No tengo muy claro, a pesar de este problema, este programa lo que voy a hacer, pero por lo menos sé a qué no me quiero dedicar. A que, bueno, a xente de aquí, tanto os dous rapaces que viñeron con nós, máis Sonia, que son unha xente estupenda, e que este traballo que vaille vir moi ben, porque é unha actividade moi boa e vai axudar moito aos rapaces. Todo está moi ben, gustoume moito.